Isabel. Isabel? Rodrigo. Rodrigo e Isabel. Bueno, que? Contádeme, que estamos a facer aquí no Multiusos hoxe? Isabel, contame. Primeiro estuvimos aprendendo unha coreografía para o baile e agora estamos cos disfraces. Ah, porque o domingo que hai aquí en Soutomaior? O desfile do Entroido. Do Entroido, porque estamos no Entroido. Rodrigo, contame, de que ides este ano? De Escuela de Maxia Fantástica. Escuela de Maxia Fantástica, que tal, Isabel, que tal o estades a pasar? Ben, A ver, como é o traballo agora de facer o disfraz? Como facedes? Contame. É dicir, vindes aquí, ao Multiusos, e que tendes que facer? Recortar, non sei se a tela, coser, non coser, temos como que facedes? recortar e pegar con silicona calente. E que é o que recortades? Cartóns de cereais e tela para E tela. forrar os gorros. Ah, porque ides de bruxos, non? E de bruxas, e de magos, e... Ti de que va, Rodrigo? Alumno De alumno de que? De mago? de aprendiz de Harry Potter. Ah, aprendices de Harry Potter, claro, Harry Potter é un mago, non? Bueno, gustache Harry Potter? Non vi ninguna Non viches ninguna peli, bueno, pero gustache o Entroido. Sí. Que é o que máis che gusta? Xa te disfrazaches este ano? Sí, para ir a Pontevedra ao Entroido, sí, pero E de que fuches? de Minion, De Minion, gustache o Entroido? sí. Bueno, e tendes unha coreografía tamén, non? Sí. Onde ensayastedes? Na entrada do Multiusos. Ah, na entrada de Multiusos. Gustache bailar, Rodrigo? Sí, sí. Sí, bueno, non. Sí me gusta. Ah, bueno, vale. E que tal? É difícil esta coreografía? No, A ver, que me conta? Rodrigo, Isabel, que me fala? É difícil Rodrigo, contame. non. Non? Non é difícil. Non, pero imagíname que hai que saber facer uns pasos, non? Pero son fáciles. Pero os pasos despois vamos por aí e os profes nos van guiando. Ah, vale. E bueno, e o domingo xa temos o Entroido aquí en Soutomaior. Estades nerviosos? Yo non. Ti? Sí. Un pouco, sí, non? Eu ya fun o año no pasado. Sí. E que? Estuve nervioso. Home, claro, nervioso. E que tal é ir aí pola rúa da Arcade e que todos os veciños e veciñas estén a ver para vos, Isabel? Pues da un pouco de vergüenza, pero bien, É porque dá vergonza. porque venche moita xente desfilar. Pero iso está moi guai, non? Sí. Sí? O noso recorrido é o máis pequeno. Entonces, non nos podemos queixar. Ah, bueno, vale. Bueno, estades aínda traballando, verdad? Sí. Vai todo ben? Vai todo na hora? Sí. Vale, pois bueno, deixo vos seguir traballando porque senón non imos a chegar ao Entroido. Vale, Isabel, Rodrigo, moitísimas gracias.